Xeral, aos traballadores e traballadoras de Ferroatlántica e, en xeral, a xente da Costa da Morte gustaría de facerlle unha pregunta, pero non poden, porque pediron reunirse con vostede e vostede non o recibe. Nós únicamente lles facemos a pregunta que lle farían os traballadores e traballadoras de Ferroatlántica, que é a seguinte: adoptará vostede as medidas legalmente adecuadas para evitar a segregación das actividades de produción de enerxía eléctrica e ferroaliaxes por parte de Ferroatlántica? Digo que coa información que temos e coa lei que temos e coas sentencias que temos non vemos que cambiara nada e, polo tanto, pensamos que ten que seguir unida a hidroeléctrica á explotación industrial da Costa da Morte. Polo tanto, señor Villares, ten vostede información parcial. Que a empresa xa lle comunicou aos traballadores en data 27 de outubro de 2016 a intención de segregar a produción de Ferroatlántica nos termos que estamos aquí falando. É un rumor, pero a eles lles chegou directamente da empresa. Se é un rumor e, polo tanto, usted non se pronuncian, haberá que ver que se pronunciasen os seus deputados e deputadas na anterior legislatura e a que ven a que se pronuncien os seus concelleiros e concelleiras na Costa da Morte, se é un simple rumor. Logo, seña vostede claro e diga sí ou diga non. Nós pensamos que debe dicir non. Os traballadores e traballadoras pensan que ten que dicir non. Xa nos dixo o vicepresidente da Xunta, señor Rueda, que preguntar por Ferroatlántica cando os seus propietarios están imputados por financiar o Partido Popular é populista. Pois se preocuparse polas traballadoras e traballadores de Ferroatlántica é populismo, viva o populismo. Por tanto, por unha vez máis, volvemos a preguntar ao Goberno da Xunta que esperamos que a estas alturas xa teña información suficiente. Pensa a Xunta de Galicia autorizar a venda das concesións dos ríos Xallas e Grande para dar soporte a unha operación exclusivamente financeira e especulativa sin ninguna garantía real de reinversión na zona, eludindo o ben público polo que foron adxudicadas? Vostede volve aquí outra vez máis, non? A intentar trasladar unha realidade que só ve, neste caso, o Grupo de En Marea. Fala vostede de especulacións. Mire, aquí o único que especula é vostede. Porque afirmar que a Xunta de Galicia está a buscar algún tipo de excusa para aprobar a venta das centrais a Ferroatlántica ou plantexar calquer tipo de aspecto no que Galicia poda ser unha moneda de cambio é especular. Eu creo que o Parlamento, señor Casal, non se ven a especular. Por lo tanto, señoría, non se esforce en querer trasladar aquí unha realidade imaginaria, que é o que ven vostede a facer, e teña a total seguridade que este Goberno non vai a aceptar ningún tipo de amenaza de ninguén, ningún tipo de condicionante, e que nos actuaremos con responsabilidade e sempre cumprindo a lei e salvaguardando os intereses dos traballadores e o mantenimento da actividade industrial. Moitas gracias. Gracias, señor conselleiro. A comunicación aos inversores americanos, que é unha comunicación que non se pode verter información falsa de fai unha semana, volven a decir que a operación xa está feita e non mencionan en todo o plan industrial para todo o ano da compañía ni un solo dato de que se vaya a facer un plan industrial de inversión en Galicia. Moitísimo, porque este Goberno dificilmente pode ser tan firme e actuar con tanta transparencia. E vostede simplemente, como lle dixen na primeira intervención, ven aquí a especular, ven aquí a facer unha postura oportunista e ven aquí simplemente a non falar dos feitos, porque como deputado o que lle interesaría, o que debería interesarlle, serían os feitos.